grazas pola vosa presenza nesta primeira xornada do centenario que dedica a Real Academia Galega ao centenario Manuel Murguía. Onte tivemos a honra de descubrir no cemiterio de Santo Amaro a placa arredor da tumba do fundador, do patriarca das letras, que é Manuel Murguía. Foi un diseño, ademais, do noso Pepe Barro, que hoxe nos acompaña. Tivemos tamén unha sesión solemne no Concello, porque o Concello foi, como saben todos, o lugar onde que acolleu a Academia, polo menos para determinadas actividades durante unha época importante, antes de que se desplazase a Rúa Tabernas. Como, ademais, nestes momentos a Rúa Tabernas está en fase de remodelación, pois iso que nos leva a que esta primeira sesión non a celebremos no local tradicional da Academia, senón aquí na Fundación Luís Xoane, que escollemos, e é unha sesión que agradecemos ao Concello, que agradecemos á Fundación Luís Xoane, escollemos sobre todo polo que significa tamén a figura de Luís Xoane para a Academia e para a cultura galega. Por tanto, hoxe inicianse as xornadas aquí na cidade da Coruña. As seguintes van ser na cidade de Santiago de Compostela, a cidade que tamén ten unha significación especial para a figura e para a obra de Manuel Murguía, e logo o seguinte, o terceiro xoves, celebraremos xa na Casa de Rosalía, na Casa da Matanza, en Padrón da man da Fundación Rosalía de Castro, que hoxe tamén nos acompaña. Por tanto, moitas gracias a todos pola presenza. Pola miña banda, deixo vos primeiro darlle a palabra ao director, ao secretario xeral de Política Lingüística, que nos acompaña e que, ademais, colabora na elaboración destas xornadas, e logo deixarei vos en contacto xa con Marilar Alexandre, que é a organizadora e a directora da sección de literatura, que vai ser a conductora desta primeira sesión. Valentín, cando queiras. Moi boa tarde a todas e a todos, presidente, membros da Academia, demais persoas que estades hoxe aquí en representación de institucións a título individual, pois celebrando este centenario de Manuel Murguía. Onte fixémolo, efectivamente, co acto no Concello e no cemiterio, e hoxe xa, para entrar un pouco máis en materia, pois a primeira desas tres xornadas que nos levarán a descubrir moitos, as luces e as sombras que temos no estudo dunha persoa históricamente tan relevante, moi poliédrico, ademais, tanto na súa faceta, no seu periplo vital, como tamén na súa creación e na obra que nos deixou, e que, polo tanto, dende a Xunta de Galicia, pareceu desde o primeiro momento, como podía ser doutro xeito, pois conveniente, necesario, apoiar non só o coñecemento do que é o prócer dun dos próceres da nosa cultura, senón tamén a honra que se lle debe con este centenario despois do seu pasamento. Por tanto, somos nós que temos que estar agradecidos á Real Academia Galega, tamén ao Concello da Coruña polos actos que nos tiveron aquí na cidade onte, nas que escribo o noso conselleiro Román Rodríguez, e que, nada máis que desexar un feliz desenvolvemento, seguramente unha fructífero recolleita das conclusións destas xornadas, onde seguro que os máis altos, as voces máis autorizadas para falar de Murguía, imos ter ocasión de escoitalas e de chegar seguramente ao coñecemento de moitos extremos, de moitos termos que ainda hoxe para os que non somos especialistas na materia, pois seguen sendo incógnitas, tanto na súa vida como na súa obra, coa distancia temporal que nos separa do seu periplo vital, pero tamén co achegamento que os medios e o alto nivel de investigación hoxe demostrados nos van poder, pois seguramente, botar luz sobre a vida e a obra de tan interesante persoeiro. Por lo tanto, presidente, moitísimas grazas por facernos partícipe, por querer conveniar estas xornadas e por convidarnos a estar aquí, e nada máis, que queden abertas estas xornadas. Bueno, pois teñen todos nas mans este
guieiro do que van ser estes 3 xoves monográficos centrados na figura de Manuel Murguía, que deseñou o noso Pepe Barro, e sen máis eu cedolle a palabra a nosa coordinadora do seminario da sección de literatura, que la conducirá o acto, e nos, se acaso, pasamos ao público. Ben, boa tarde e moitas grazas por estar aquí no canto de estar o sol maravilloso que dá no mar aquí da Coruña. Hoxe, precisamente, hoxe, día 2, aínda que onte tivemos o acto no cemiterio, é o aniversario centenario da morte de Manuel Murguía. Se estivese vivo Xosé Ramón Barreiro, sen dúbida, sería el un dos que conduciría, dos que tería organizado, dos que falaría nestas xornadas como biógrafo que foi de Murguía. Entón, quero dedicar un pouco a sesión de hoxe a memoria de Xosé Ramón Barreiro. As xornadas foron organizadas entre o seminario, a sección de literatura e a sección de historia. Pois Murguía foi, desde logo, nos debemos esta homenaxe porque foi o fundador da Academia, pero foi moito máis, porque foi, como sabedes, todas as persoas que estades aquí, quen puxo os alicerces do galeguismo e os puxo cunha construción teórica moito máis potente. E isto non o digo eu, que non son especialista nestas cousas, digo a xente de historia e a xente que se dedica ao estudo do pensamento político de forma moito máis sólida que os que fixeron o traballo equivalente en Cataluña e no País Vasco. A construción de Murguía é unha construción teórica da que aínda se bebe hoxe. É unha construción que ten complexidade. E el non só foi o fundador da Academia e o teórico, sino que tivo moitos aspectos. E un pouco isto é o que se intenta ao longo das xornadas e concretamente na de hoxe, que moderarei eu, teño que agradecer ás 4 persoas, os 4 relatores que aceptasen participar e falar de diferentes aspectos de Murguía. Entón, despois lerei os títulos, pero eles son Ana Romero Masiá, que é historiadora, foi até hai pouco profesora de historia aquí na cidade da Coruña e é unha das persoas. Primeiro, teño que dicir, porque é algo que é quizáis o trazo que máis valoro nas persoas, que é unha persoa moi generosa en compartir coñecemento. Isto sabedes que debería ser a marca de toda persoa intelectual, mas resalto isto, e é das persoas que máis saben da historia da Coruña e especialmente da historia no tempo do liberalismo coruñés. E neste caso, pois vai falar xa digo, despois comentarei o título, pero vai falar das orixes da RAG, as orixes da RAG e os símbolos de Galicia é o título de toda a xornada de hoxe. Como tamén temos que falar de que non todo foi paz, non todo foi unha situación que ás veces tendemos a mirar o pasado como algo moi idílico, non? Como idades de ouro e de prata, e tamén houve os seus conflitos. Pois temos tamén connosco a Emilio Insua, que é profesor de lingua galega no Instituto de Vilagarcía, e eu teño que dicir que compartín con el unha andaina literaria nunha pequena, aventura editorial que foi Letras de Cal, algo de poesía dos inicios deste século, e precisamente el vai falar sobre conflitos no momento dos primeiros anos da Academia, até a morte de Murguía. E Murguía foi o fundador da Academia, foi o teórico
do galeguismo e tamén o creador dos símbolos. E unha persoa que se dedicou a estudar a orixe deses símbolos foi Pepe Barro, o grande diseñador galego. Si teñen en papel isto, se non está na web, é o diseñador de toda a imaxe corporativa da Academia e é tamén quen deseñou esa placa maravillosa que onte, como decía o presidente, colocouse na tumba de Murguía cunha, en fin, referencia pois á bandeira galega. Entón, el vai falar destes símbolos. Finalmente, temos tamén connosco a Xosé Luís Axeitos. Xosé Luís Axeitos é profesor de Historia, é académico da Real Academia Galega e foi xunto con o profesor Xosé Ramón Barreiro, editor da correspondencia de Manuel Murguía. É unha persoa que coñece ben a Murguía e vai falar Manuel Murguía na Coruña e a Academia Galega. Entón, pois, se vos parece, xa pasaremos a escoitalos. Moitas grazas. Pois, se vos incorporades a mesa, nos sentámonos entre os respetables.